día e benvidos a este acto de toma de posesión da nova titular da Consellería do Mar. Toma a palabra, en primeiro lugar, a Secretaria Xeral da Presidencia, dona Beatriz Cuíña, quen de seguido procede a dar lectura do correspondente decreto de nomeamento. Decreto 35/2025 do 4 de xuño, polo que se nomea Conselleira do Mar a Marta Villaverde Acuña, de conformidade co artigo 16.3 do Estatuto de Autonomía de Galicia e cos artigos 26.1 e 27 da Lei 1/1983 do 22 de febreiro de normas reguladoras da Xunta e da súa presidencia, nomeo Conselleira do Mar a Marta Villaverde Acuña, Santiago de Compostela, 4 de xuño de 2025. Alfonso Rueda Valenzuela, presidente. De seguido, a nova conselleira promete o seu cargo. Prometo ser fiel ao meu mandato como Conselleira do Mar, observar e facer cumprir a Constitución, o Estatuto de Autonomía de Galicia e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interese supremo e exclusivo de Galicia e de España. Escoitamos agora a intervención da nova titular da Consellería do Mar, dona Marta Villaverde Acuña. En primeiro lugar, quero agradecer ao presidente da Xunta de Galicia a confianza que deposita na miña persona para afrontar os retos que ten por diante a Consellería do Mar. Do mesmo xeito ao meu antecesor, Alfonso Villares, por pensar en min no mes de maio do ano pasado, cando me chamou para dirixir e asumir a responsabilidade do Departamento de Desenvolvemento Pesqueiro. Un traballo que levei a cabo coa mesma humildade e coa mesma ilusión con que hoxe asumo este novo compromiso co Mar de Galicia. Agardo que pronto se faga xustiza. Hónralle o paso que deu de dimitir para defenderse como calquer outro cidadán e de que un asunto de seu ámbito personal non afecte ao labor da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia e das institucións en xerais. Confío en que a situación xudicial se resolva e canto antes poidas retomar a túa vida política. Non escatimarei en dar o mellor de min a nosa comunidade, como fixen ata agora. As galegas e os galegos así o merecen. Un traballo que realizarei con dedicación, sumándome ao equipo do presidente Rueda, con completa entrega e servizo ao noso mar e á nosa querida terra. Quero agradecer a todos cantos me acompañaron nesta fermosa travesía, que é traballar por Galicia. Mulleres e homes que encararon e que encaran cada desafío como propio e que aos que hoxe teño moi presentes. Desde aquí, todo o meu afecto. Compañeiros, temos entre as nosas mans a chave do horizonte de Galicia do Mar, dende o que dibuixaremos un futuro conxunto, que seguirá a requerir do bo facer de todos e cada un dos que formamos parte desta casa. Termino e fago mostrando a miña gratitude á miña familia, porque sen eles isto hoxe non sería posible. Sei do esforzo e sacrificio que estades a facer e por iso non podo máis que darvos as grazas, desde o orgullo que sinto que esteades na miña vida, de verdad. Presidente, Alfonso, compañeiros, moitas grazas a todos. Pecha este acto de toma de posesión o señor presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Moi bons días a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a presencia de todos que estades aquí neste acto, escoitase ben, non? De toma de posesión, por suposto, o Goberno galego en pleno, a cargos especialmente da Consellería do Mar, a familia da nova conselleira, un saúdo moi especial, supoño que son os que están ao final da sala. Moitísimas gracias, porque eu que digo sempre que cando alguén pasa a formar parte deste grupo, calquera pode dar fe, descubre moitas cousas boas, é fantástico traballar por Galicia dende o primeiro nivel, pero
Normalmente as sacrificadas son as familias en canto tempo, por lo tanto, agradezo especialmente, o que vos pido é que no tempo libre que teña que o poida disfrutar intensamente como sei que vai facer. Quero agradecer, por suposto, todo o traballo do conselleiro ata o día de onte, de Alfonso Villares. Moitísimas gracias. Eu chamei hai 2 anos dende as súas responsabilidades de alcaldía para unha tarefa difícil. Non o dubidou, igual que non o dubidou a nova conselleira. Quero darlle todas as gracias, insisto, polo magnífico traballo que considero que estaba facendo. Por lo tanto, ese é o primeiro que quero agradecerlle. E, por suposto, dende o absoluto respeto á xustiza, desexar que se faga a xustiza e que se faga canto antes, desexarlle toda a sorte do mundo e, efectivamente, desexarlle que poder recuperalo, insisto, é a xustiza que ten que pronunciarse. A mí me encantaría poder recuperalo para a vida pública. Benvida, conselleira, benvida a este equipo e benvida a este labor que ten que continuar con normalidade, con intensidade e con responsabilidade. Coñeces perfectamente a casa, levas, como acabas de decir, un ano intenso ao fronte da Consellería, pero moito máis en tarefas relacionadas con ela e dentro da Xunta de Galicia. Por lo tanto, asumes as máximas responsabilidades nunha Consellería fundamental para a Xunta de Galicia, absolutamente estratégica en moitísimos sentidos. O mar e todo o que ten que ver co mar é fundamental para Galicia e, por lo tanto, a partir de agora serás a máxima responsable de impulsar todas esas políticas e de coordinarte co resto de consellerías. Entras, eu digo sempre que hai unha toma de posesión, especialmente nun grupo de compañeiros, nun grupo de xente que non compite entre elas, senón que se axudámonos entre nós e temos clarísimo, e dende logo levo os anos dabondo para certificalo, cada un considera que un éxito individual dunha consellería é un éxito colectiva de todas. E, por lo tanto, en eso creo que temos moita sorte e te incorporas a un grupo donde poderás comprobar isto. Non sei se é común noutros sitios, aquí iso é. Dende incorporarse a un grupo donde todo isto que estou dicindo poderás comprobar dende o primeiro momento. Eu vouche pedir un liderado sereno, un conselleiro, unha conselleira ten que liderar sempre, un diálogo, por suposto, coa xente do mar, que necesita e merece que se dialogue todo con eles, capacidade de xestión, que xa tes acreditada, e, por suposto, visión de futuro. Son moitos os retos que tes por diante, escoitar, mellorar e avanzar como conselleira do mar, vaite supoñer defender os intereses do sector en Europa, como se están defendendo toda agora, reforzar o apoio á frota, ao marisqueo e a súa necesaria transformación, protexer o emprego no mar e toda na cadea mar-industria e fomentar a remuda xeracional, seguir investindo e fomentando investimento en innovación e en formación e, por suposto, seguir adaptando a política dos nosos portos, dos portos que están espalhados por toda a costa galega, os novos tempos para que sigan sendo un motor da economía dos lugares onde están emprazados. O noso compromiso, como decía, co mar é total. É un área fundamental para este goberno, unha prioridade. Por lo tanto, conta, Marta, co apoio do goberno galego, conta co apoio de toda a Xunta de Galicia e estou seguro que ganarás o respeto e o recoñecemento dun sector que, polo que leín nos medios de comunicación, te acolle con esperanza, con ganas de seguir traballando coa Xunta de Galicia a través da Consellería do Mar e te vai ofrecer toda a coordinación. Por lo tanto, moitísima sorte e unha demostración máis de que a xestión, a dirección política dos departamentos é algo absolutamente fundamental nesta Xunta de Galicia. E, por lo tanto, continuamos traballando, continuamos exercendo as responsabilidades para que a xente nos deu a súa confianza. Hai agora algo máis dun ano e todo o mundo espera que sexan as circunstancias que sexan, por encima de todo, o traballo, a responsabilidade e o cumplimento dos compromisos estean
sexan o primeiro nas nosas asendas, na nosa responsabilidade e nos nosos objetivos. Por tanto, gracias, Alfonso, por todo o teu traballo, e gracias, Marta, por asumir esta responsabilidade, e gracias a este equipo por seguir traballando día a día, sexan as circunstancias que sexan. Moitas gracias. Moitas gracias, presidente. E xa para rematar, pedimoslle a todos os membros do Consello da Xunta de Galicia que se coloquen no centro do salón para facer unha fotografía de familia do novo goberno galego. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. ¿Buscas un plan para el domingo 8 de junio? Nosotros te ofrecemos uno al que no te podrás resistir. Te alquilamos una e-bike y recorremos juntos la Ecovia desde Camino hasta Bayona. ¿A qué mola? Pues escríbenos y te contamos.